Por ti perdí la esperanza, por ti perdí la razón de ser, como a neve que se derrete, así sentí todo o meu ser. Non sei onde estarán eses instrumentos de tortura. Porque todo o que un se pon para ir a unha cea da facultade son instrumentos de tortura. A gravata, os zapatos e, sobre todo, os malditos xemelgos. Onde os haberán agachado? Parece feito a mantenta, para martirizarme. Non sei por que lles chaman xemelgos. Se porque son dous unidos para cada ollal da bocamanga ou porque son dous pares, un para cada manga. Sexa como for, nunca os atopo cando iso, e sempre aparecen por todas partes cando non os preciso. Ben, isto sí ten importancia. Ben, a súa importancia, claro. É un punto singular, un cambio de concavidade. En fin, unha distorsión. De que falas? De matemáticas, de bioloxía, de ou simplemente da vida? Falo do que me está a pasar. Un momento moi singular, xa o dixeches. Ben, antes era todo máis impulsivo. Había paixón, supoño. Outra paixón. Federico, por favor, tes 51 anos. 49. 51? Vasme dicirte a min a idade que tes? Pois sí, estou cho dicindo. 49. Non sei, porque nos últimos tempos te empeñas en sumarme. E unha relación sentimental con outra persoa. Vamos, outra muller. Pero, como? Non podo dar creto que estou oindo. Unha relación sentimental. A que chamas ti unha relación sentimental? O que escoita, Rosario. Teño un amante. Bueno, con que tiña que ser crítico é coa súa propia vida. Un ninguén. Iso é o que é. E o peor de todo é que o que vai seguir sendo durante toda a súa vida. Menuda afección, Falar mal do traballo. Que ben que te atopo aquí, porque quería falar contigo. Eu tamén contigo. Esta temporada estou un pouco liado. Non sei se serei capaz. Terei varias xuntancias con industriais de informática que financiar un proxecto. Tratar de explicar, tratar de facerche entender. Gustaríame facelo a min mesmo, pero nestas circunstancias... Diso che estou a falar. De que impartas ti as clases de cuarto de infinitesimal. Por qué? Pero non te das de conta. De que hai que darse de conta? De que cada un falábamos de cousas diferentes. Isto era un monólogo a dous. Ou sexa, un biólogo. Do único que me dou... Iso é o que me pregunto. Que imos facer? Non sei. Tiña que dicircho. Tiña que confesalo. Sobre todo debe haber sinceridade entre nós. Eu preferiría que houbera outras cousas. Preferías que o mantivera en segredo. Que che enganase. Non o ías poder manter durante moito tempo en segredo. Remataría por saberse. Non sei que queres, Quero reparación. Reparación? Con respecto a iso, eu non empregaría o verbo complicar. Ah, non? Cal entón? Deteriorar. Sería máis preciso entre profesionais dunha ciencia exacta. A precisión resulta esencial. Esquecíchelo. A precisión, a precisión. A precisión non existe. É unha lequia. Unha montaxe para nos complicar. Estou destrozado. Isto o que? Isto parece unha película de Woody Allen. Desmontando a Harry. Desguazando a Federico. Porque iso é o que estades facendo entre todos. Ti, Rosario, o departamento. Desguazarme, estopar na vida. Ás veces. Sempre. Teño que falar con ela. Non podo permitir que me roube o patrocinio de Cede. É o meu fillo. Tamén o é dela. Nunca lle tivo moita lei. Non digas parvadas, unha nai e un fillo. Si, unha nai e un fillo, danse casos. Este é un... Estáse facendo tarde, marchas ou que? Cando era novo sempre lle dicía: tes que marchar da casa, tes que buscar novos camiños, novos horizontes, unha desapegada. Se independizara, os fillos deben independizarse. Independizarse? Sí. Pero que concepto é ese de independizarse? Desde logo as mulleres tedes unha estrutura mental do carallo. Pero se todos dependemos de todos, a independencia non existe.
É unha montaxe, unha estrategia. Federico, hai dúas formas de amar. A desprendida e a... Iso é mellor que sexa así. Que tal o cativo? Ben, pois ti dirás. Se coñezo a alguén na Facultade de Medicina? Pois non, non coñezo a ninguén. Que Rodrigo agora quere estudiar Medicina. Pero non era crítico literario. Ah, xa, claro. A súa verdadeira vocación. Sí, claro que comprendo. Como non vou comprender? Sí, a crítica non lle permite realizarse, xa. Sí. Pero mira, non tería que acabar primeiro o bacharelato. Ah, xa. Sí, o acceso para maiores de 25. Sí, pero non é un pouco maior para poñerse a estudiar. Levaba María a gardería e ali o coñecín. Facía animación infantil. As garderías. Sí. Atopábao todos os días á mesma hora. Unha vez invitoume a tomar algo. Eu accedín e... E agora, cando lembras, non coidas que foi unha fermosa relación? Por favor, non apaguen a luz. Un momento. Non hai ninguén aí. Polo menos que alguén me colla a man.